Mangui, no ano 1986, formou parte de Guarna Lubre e quero rendirlle homenaxe a Mangui con solemnidade, con esta marcha solemne do antigo Reino de Galicia neste ano 2023, ano do Sestal, un home que reivindicou a nosa cultura e que traballou por ela tamén, o Sestal, Mangui. Mangui perteneceu ao Guarna Lubre un ano e medio aproximadamente. Nese ano e medio fixemos bastantes cousas que serviron para cimentar o que era o proxecto do Guarna Lubre. Mangui foi peza fundamental neses comezos. Mangui, máis nós máis Mangui, gravamos unha maqueta, unha das primeiras maquetas que se fixeron na radio galega, cando o estudio móvil da radio galega ia visitando todas as povos e as cidades do noso país recollendo música. Naquela maqueta resistrouse unha canción. A canción é O Son do Ar, probablemente unha das cancións máis coñecidas fora de Galicia, por diferentes circunstancias. E Mangui foi un dos primeiros músicos en gravar aquela primeira versión de O Son do Ar. Fomos ao Festival Intercéltico de Lorén e ali convivimos e tivemos moitas experiencias moi bonitas. En calquera caso, nós imos tocar unha versión moi particular do Son do Ar, dedicada a Mangui, pero vou vos pedir a colaboración. E a colaboración é que encendades os vosos móviles, non para falar con eles, senón para alumiar a Praza de María Pita. Imos alumiar a Praza de María Pita cun xesto que é este xesto vai nos indicar a nós o ritmo que temos que seguir como Son do Ar. Así que, móviles arriba, imos facer este xesto para alumiar a Praza de María Pita por Mangui. Mangui sempre en nós. O Son do Ar para todas e todos vos e moitas grazas, María Pita. Grazas, Coruña.